A vaga de lumes que afectou a Galicia hai varias semanas fai que o Bloque Nacionalista Galego volva a poñer en tela de xuízo a actual política forestal da Xunta, negando que exista unha trama de terrorismo incendiario, tal e como apuntaban dende o Partido Popular. Os nacionalistas piden un cambio de modelo, apostando por frear o actual abandono do monte. Levamos anos no BNG demandando unha política de país, unha política consensuada na que se devolva o protagonismo rural, na que se contemple o monte e se creen políticas necesarias para contemplar o monte e a superficie forestal con unha multifuncionalidade que lle devolva de novo riqueza e que lle devolva valor per se. Todas estas peticións que o BNG leva facendo son desouvidas cotidianamente polo PP. O BNG presentará mocións nos concellos da comarca demandándolle á Xunta unha nova política forestal para evitar que esta situación volva a repetirse, apostando polo aproveitamento multifuncional do monte, no que se poña coto ao monocultivo de eucalipto, que se realicen as modificacións legislativas necesarias para darlle valor ao solo forestal ou que se redacte un protocolo de emerxencias para todo o país, ademais de reformularse o servizo de defensa contra os lumes, poñendo especial fincapé na prevención.